A Casa da Parra é unha obra do arquitecto barroco Domingo de Andrade situada na Praza da Quintana. Forma parte da Semana do Patrimonio Invisible que acolle edificios históricos non abertos habitualmente ao público ou que pasan desapercibidos como este aos ollos dos visitantes. Isto está enfocado sobre todo para as veciñas e veciños de Santiago para que vexan o patrimonio como propio e non solamente enfocado aos turistas e poder contarlle e incluso darlle esa posibilidade de acceder a lugares que viron durante moito tempo, que pasaron por diante, pero que nunca se imaginaron o que había no seu interior. A Casa da Parra leva máis dunha década fechado, agora mesmo, de feito está en proceso de rehabilitación para ser un novo espazo do CSIC, e nese proceso de rehabilitación incluso se atoparon unha serie de achados arqueolóxicos que imos ter esa oportunidade única de poder velos, porque despois, no proxecto de rehabilitación, poderán estar á vista ou non. Atopáronse tumbas e silos descubertas que revelan a historia oculta deste edificio do século XVII. Hai 12 propostas no programa deste ano, entre elas aos espazos agochados do Teatro Principal, o Auditorio de Galicia, a Románica Colexiata do Sar e a súa colección de sartegos ou as dependencias do Pazo Arcebispal, entre outros. Unha visita moi especial son os manaciais de Compostela, na que visitamos a orixe da propia auga das fontes históricas baixando o subsolo. Estas visitas son gratuitas e só precisan de inscripción previa. Hai moita demanda, temos miles de peticións, máis de 700 prazas para que a xente poida coñecer eses lugares que sempre tiveron moita curiosidade por visitar. O ciclo remata mañá cunha visita secreta, mais cada unha delas agocha unha sorpresa.